na universidade, isto estaría convocado polos alumnos e algúns profesores poderían estar invitados. O debate sería, o que se plantexaría sería os problemas da universidade plantexados polos mesmos alumnos. O que é casi extraño que seamos os profesores os que nos plantemos aquí o debate, non porque non teñamos problemas, senón porque resulta extraño que os alumnos se manteñan tan aparte do debate. A min extrañome dende toda a problemática, non só do Esparga Pondal, sino en todos os cambios que houve na universidade, que os alumnos non se manifestaran nunca. Non houbera nos centros concentracións de alumnos, todos os días, todas as semanas, todos os meses, unha vez. Non houve unha sola resposta dos alumnos como tales, que eran sempre, realmente eu considero desde sempre, son o motor da universidade. Os profesores incluso temos que aprender dos alumnos durante toda a nosa época de docencia. Eso, aparte, con respecto aos valores que algo perdimos, penso que algo se perdeu neste tempo, se es que os alumnos non son quen de facer este tipo de reunións e debates, ser eles os que movan os profesores, ser eles os que movan a sociedade, xa é un problema grave. Respecto do que falabas con respecto á investigación, que falabas aí un momento, que falaba Carlos, do modelo de universidade, a linguaxe sobre a universidade cambiou hai uns anos e pasamos a ser unha empresa, eso pasou a ser a política de todos os reitores desta universidade. Éramos unha empresa, tiñamos que ser productivos, tiñamos que ter ganancias. Es que a cousa pasou a ser como unha empresa, funcionar como unha empresa. Nos comparábamos a todos os niveis como profesionais dunha empresa, non só a nivel de horas de traballo e eficacia de traballo, senón que tiñamos que tener productividade en cartos. Eso tamén se manifestou en un momento nas partidas que había para a investigación. Se lembrades, tiñamos antes focos de investigación diferenciados. Iban uns para a OINIA, que ten unha investigación agraria aplicada, concreta, estaban os fondos do CSIC e estaban os fondos que viñan específicos para a universidade. Seguindo a mesma liña de competitividade, se xuntaron a maior parte destes fondos e acabamos competindo cos de CSIC por fondos de investigación, por proxectos, non é que nos deran máis, reducironse os proxectos, xa agora que xa non hai proxectos, xa casi é moito máis, reducironse as ofertas, pero competindo entre xente desigual. As capacidades que tuvo que facer a universidade considero que tiveron que ser superiores os grupos de investigación da universidade para poder competir con grupos do CSIC para a mesma oferta, en principio, de proxectos, e o mesmo sucede cos proxectos internacionais, etc. Penso que o traballo nese senso da universidade ha sido moi duro, adaptarse, e algúns pasaron máis traballo que outros para poder pasar da docencia casi específica. No tempo que decía antes que Carlos, el tiña 320 algo. Ven aí en 17 años 628 alumnos. É imposible pensar en investigación. Durante uns anos aquí eso foi así, agora estamos coa volta. Adaptarse á investigación nestes momentos é moito máis difícil e, sobre todo, non hai oferta, non hai suficientes recursos para todos. Pero, sobre todo, creo que é moi importante plantear o que dixo Carlos, ao que é o modelo de universidade, non caer na tentación de competir con unha universidade privada e deixar ben claro a diferencia entre as universidades públicas e as privadas e a oferta que supón unhas e outras.